Boas tardes, así me gusta que saudedes. É que non vos teño que dicir eu nada de que saudedes. Boas tardes, Joalia, Georgina, M con C, Marta, Ana, Isabel. Cales van ser os cambios empezamos xa forte ca pregunta. A ver, a estas alturas temos que estar falando xa de convocan esta especialidade, esta outra non a convocan, non sei canto, porque a estas alturas o normal todos os anos era que xa soubésemos as especialidades de oposición. Houve anos que soube en outubro, o ano pasado penso que en novembro, non sei, o 20 e pico de novembro xa anunciaran as especialidades. Que está pasando este ano? Pois que vai haber cambios. Se durante o verán estivestes por aquí por estes directos xa había moita pregunta de se van cambiar as oposicións, se non van cambiar as oposicións. É a verdade que sempre dixen que canto máis pasase o tempo, pois máis difícil eran os cambios, non? Sobre todo por respecto aos opositores e opositoras. Grazas, NG, por seguirme. Pero é o de sempre. A administración, o goberno, a quen que iredes chamarlle, ou a quen que iredes referirvos, os opositores e as opositoras importádeslle, ou importámoslle, porque eu sempre me incluo porque me sinto aínda opositor, unha merda, para que me entendades. Vai haber cambios porque se vai modificar o Real Decreto de acceso. E seguramente lle toquen ao baremo, con vistas a que a experiencia conte máis. Aí falan de transitoria, se por transitoria te refires a que pasen a ser non eliminatorios os exames ou incluso a que se elimine algunha proba e que só quede o tema como xa pasou hai anos atrás, pois podría ser tamén. Aquí non se pode descartar nada. Eu o que sí quero aclarar que o que eu vou comentar é en función do que eu leo por aí, de información que me vai chegando e de información que eu vou lendo por aí, porque me gusta estar informado sobre oposicións, lóxicamente. Entón, se despois o que eu conte aquí se parece á realidade, pois moi ben, pero se non se parece, pois xa vos digo que é por iso, porque está todo moi no aire. Pero bueno, despois disto xa falaremos máis. Vou vos comentar moitas cousas de oposicións. O primeiro que vos vou dicir de oposicións penso que é o que fixo que todo o relacionado cos oposicións de repente se empezase a mobilizar moitísimo, que eu penso que foi, aparte de, lóxicamente, a publicación da lei de interinas, que xa falei no anterior directo. Se queredes ver o anterior directo, tedes que estar suscritos á canle, podes facelo gratis, comprai. Xa falamos diso no anterior directo. E despois diso, non sei se penso que foi o día seguinte ou algo así, pois empezouse a coñecer, porque xa o prazo empezará antes, que está en proceso de consulta a modificación do Real Decreto de Acceso. Que é o Real Decreto de Acceso? O que regula como se accede á profesión docente, e máis concreto, o que regula o tema do baremo e todo iso, do que conta no baremo. Vale, entón, eu, precisamente, como o vin e non o vin en ningún lado publicado, pois fixen un vídeo. Fixen un corto destes que é... Quieto. Fixen este curto. Xa está. As curtas son as que fago cando non vexo a información en ningún lado, pois animo meu aí para que a xente o saiba, para que me entendades. Entón, comentei isto. Marcha a modificación do Real Decreto que regula o acceso á profesión docente. Podedes facer as vosas achegas ata o 12 de decembro. Deixo-vos a ligazón para facelas aquí debaixo, como sempre, na descripción. Vale, entón aquí é onde tedes o famoso proxecto de Real Decreto, polo que se modifica, tal. Problema, que non aparece o contido da propia modificación, vale? Porque se pulsades aquí no documento de consulta previa, o único que vedes son xeralidades así que non axuda nada, non é a propia modificación, para que me entendades. Aínda así, eu xa sei de xente que enviou as súas achegas, vale? Incluso unha persoa que me mandou, non sei se me está vendo, pero mandoume un texto super longo, que eu a verdade que se fixese unha achega a isto sería breve e cos puntos claros. Eu tamén porque é a miña forma de ser. Eu as cousas breves
e claras, menos algún vídeo de YouTube que se me vai un pouco das maus, vale? Pero normalmente son así, de facer as cousas breves, claras, por puntos, en vez de... Porque ao fin e ao cabo se reciben tropecentos mil documentos extensos, non van ler nin a mitad. Entón, se ven un que é breve e conciso, pois igual o teño máis en conta. Igual podes dicir o mesmo que en 20 folios, con un folio só. Entón, iso, vale? Como vedes aquí, o prazo é do 27 de novembro, xa empezará o 27 de novembro, remata o 12, vale? Primeira pregunta que nace a partir de aquí. Isto chegará a tempo para as oposicións do vindeiro ano? A resposta é, claramente, sí. Que ao final sexa que non, pois eu non o sei. Eu vou vos dar os datos que eu teño. Cales son os datos que eu teño? Pois a última modificación do Real Decreto de Acceso que vos vou ensinar agora, que foi no ano 2017, e que nas oposicións do 18 xa entrou en vigor, para que me entendades, vale? Entón, este é o que temos agora, vale? 27 de novembro, 12 de novembro do 21, vale? Entón agora, se imos ao ano 2017, o que tiñamos no 17 era isto que estades vendo agora nas vosas pantallas, que é exactamente o mesmo de antes, as mesmas frases, tal, con outro prazo, fixadevos que incluso foi ata máis tarde, o 1 de decembro ata o 26 de decembro, as consultas penso que é o mesmo correo electrónico, e isto que tedes aquí, a modificación, o proxecto, publicouse no BOE, que é onde se vai publicar isto, non no DOGA, no BOE, publicouse, aí o tedes publicado no BOE o 24 de febreiro do 18, é dicir, nas oposicións do 18 xa se aplicou. E que foi o que cambiou con isto? Como vedes non cambiou moita cousa, non? Non cambiou moito. O que cambiou foi o baremo, o dos temas, se o vedes aquí, cambiaron o número de temas, vale? Non sei se isto van seguir mantendo este ano ou se van volver ao que había antes, que sería de media máis ou menos un tema menos dos que sacaban nas bolas en todos os corpos, máis ou menos. E tamén modificaron o de experiencia docente. Eu, persoalmente, que penso que vai pasar este ano? Das bolas non o sei, pero de experiencia docente estou convencido ou a mí me parece que o van modificar e que lle van dar moita máis importancia a experiencia por todo o que se está escoitando de Europa. E pola lei de interinos, lóxicamente, ou interinas. Por certo, un dilema que tiveron aí unhas cantas persoas na miña canle de YouTube sobre que eu no vídeo que falo sobre a lei digo lei de interinas. É unha persoa, non sei se con ánimo constructivo ou destructivo, para que me dá exactamente igual, puxo que é solo para mulleres. Eu xa nin contestei, pero vin aí que houve xente que lle contestou, bueno, xa sabedes, meteronse co de que se estou usando o feminino porque non sei que, ou que se estou falando de persoas, é máis sinxelo que todo iso. Eu na miña canal de YouTube falo como me dá a santa gana. Se digo lei de interinas, digo lei de interinas. E se digo lei de interinos, digo lei de interinos. Se alguén quere tocarme as narices con esas chorradas, pois esbardallade e canto que irades. Os comentarios son públicos, podedelos escribir canto que irades. Non vos penso borrar ningún porque me aburre xa o tema este da crítica gratuita. Así que, en resumo, se utilizo o feminino é porque me dá a gana e se utilizo o masculino tamén é porque me dá a gana. Teño 40 anos, ninguén me vai dicir se teño que utilizar o masculino ou o feminino. Vale, entón iso. A pregunta mítica que me fixo moita xente que vin no Discord que non contestei porque pa que vas contestar iso? Se eu realmente non o sei, agora estou no dicindo, estou dando resposta porque o que me parece a min é porque xa busquei a anterior modificación e vexo o que vos acabo de ensinar. Entón, chega a tempo se queren a modificación deste Real Decreto para as vindeiras oposicións? A resposta é que claramente que sí, porque fixeron o mesmo no ano 2017. Entón, eu penso que o van cambiar e que vai ser para estas oposicións xa. Yoalia, aínda que fagan grandes cambios, pode ser que se publique o Real Decreto en febreiro, claro, é que pode ser, é o que vos ensinei agora. Grandes cambios en canto a tipo de exame, temas, etc. Mira, aí, xa coa pregunta esta de Yoalia, xa engancho con outra cousa que ia a falar, que é como é que poden ser os exames nos vindeiros anos, vale?
A ver, está claro que vai haber ofertas de emprego que se leven a cabo co método do concurso oposición. De feito, penso que falan aí dunhas datas xa concretas, que as ofertas de emprego teñen que estar publicadas antes de xuño, penso que é do 22, e teñen que estar todas convocadas antes de que remate o ano 22, vale? E penso que ata poñen de prazo máximo o 2024 para facer todas esas ofertas de emprego. Eu penso que esas ofertas de emprego, bueno, pa quen sexa novato, a oferta de emprego é un documento que se publica no DOGA, no noso caso, que di o número de prazas que vai haber para a oposición, por exemplo, vale? É a oferta pública de emprego. E despois, esa oferta pública de emprego hai unha convocatoria de oposicións que é a convocatoria que todos vos coñecedes seguro. O que coñecedes menos seguro é a oferta de emprego, a oferta pública de emprego. Porque ese é un documento pequeniño que aparece o número de prazas total dos corpos e non sei que non sei canto. En cambio, todo o que consultades vos é a convocatoria, que é onde vos pon como é a programación, como son os exames, etc, etc, vale? Entón, esas ofertas de emprego que se anuncien antes do ano 2022, que teñen que estar publicadas todas, según podedes ler, que non me estou inventando, nas webs dos sindicatos, vale? De calquera sindicato, non só de Galicia, a nivel nacional, atopades isto. Pois van ser por concurso oposición. É dicir, concurso oposición é o mesmo que temos agora. Vale? É dicir, vai haber prazas que van seguir sendo realizadas por concurso oposición. Que pode pasar? Que o concurso oposición cambie. E cales son os cambios que podedes ver? Pois non descartei, eu non o sei. Vale? Estou falando en función de todo o que leo por aí e de toda a miña experiencia dos anos do que eu viví en oposicións, etc, etc. Que podemos volver a ver? Por exemplo, que os exames non sexan eliminatorios. Por qué? Porque iso en teoría favorece a quen leva tempo traballando. Por que hai que favorecer a quen leva tempo traballado? Europa, lei de interinas, etc, etc. Vale? Foiseme agora... Foiseme o choio ao ceo. Vale, entón, imos ver concurso oposición. Pode que os exames non sexan eliminatorios? Pois pode. Ou pode que non. Non se sabe, pero é unha posibilidade e eu non a descartaría porque se está comentando moito. Vale? Despois, no concurso oposición que vai pasar tamén seguramente pola lei de interinos, por Europa, todo isto que estamos falando, pois seguramente que o baremo se centre moitísimo máis do que xa o fai na experiencia. Como van xestionar iso? Pois non o sei. Que vai contar só a experiencia? Non, iso non. Se teñen que contar igual os títulos, a escola de idiomas e tal. Escola de idiomas. Como vai contar a escola de idiomas? Hai uns meses, aló por o verán, xa se intentou facer unha modificación deste Real Decreto que quedou en nada. Pero sí que o borrador desa modificación aí sí que se chegou a publicar. E hai un sindicato que a día de hoxe aínda o ten publicado. E eu rescateino para enseñárvolo aquí, vale? O que ides ver agora, xa vos digo, é unha modificación que se intentou facer do decreto este de acceso que se está agora levando a cabo a modificación no verán, vale? É algo que se fixo que se intentou facer no verán, pero que non chegou a nada, vale? Pero o que non sei é se o que ides ver agora aquí relacionado con Escola de Idiomas se o poderían rescatar para esta nova modificación do decreto de acceso, que eu penso que tamén debería tocar o tema de Escola de Idiomas, polo menos actualizar os nomes para que por fin eu non teña que estar co famoso 24B2, vale, para que eu me poida desfacer desta magnífica libreta, pois teñen que actualizar iso, eu supoño que o farán, vale? Entón eu vou vos ensinar o que aparecía nesa modificación que xa vos digo que non se levou a cabo e que non sei se vai ser isto o que van recuperar ou o que ao final vai ser ou non, vale? Eu ensino vos o que poñía. Deixademe ver a ver onde está. Aquí. Xa o tiña aberto. Non, pero non é isto. A ver. Está aquí. Mirad. É vos isto de aquí. Bueno, grazas aos que vos estades por aí dándolle a seguir. Mirade. Bueno, esta modificación fala de máis cousas, vale? Pero eu vou ao de Escola de Idiomas porque é o que máis me chamou a atención. Entón, fixadevos aquí o que di dos títulos de Escola de Idiomas. É que me chamou moito a atención, tiña que ensinárvolo porque, mirade. 2.4, o famoso 2.4.
Titulacións de enseñanza e réxime especial de formación tal. As titulacións de enseñanza e réxime otorgadas polas escolas oficial de idiomas, conservatorios, patatín, que non fosen necesarias, bueno, isto é o de sempre. Entón di, por cada certificado de nivel intermedio B2 de escola de idiomas 0,5, isto como ata agora. Por cada certificado de nivel avanzado C1, 0,6. Por cada título de nivel avanzado C2, 0,75. E despois fala doutro punto aparte que di por aqueles certificados de coñecemento dunha lingua estranxeira que se determinen nas convocatorias, isto sería o punto 3 do día de hoxe, o punto 3, que son o nivel intermedio 0,25 e o nivel C1 ou C2, fixadvos que dá o mesmo para o C1 que o C2, que me parece un pouco raro, pero 0,35, vale? Para que me entendades mellor, estes de arriba serían os de escola de idiomas, isto sería escola de idiomas, e estes de aquí, que puntúan unha caquita, serían, pois, entendo que o FIRST, Cambridge e todas estas cousas. Isto sería o punto 3 actual. De feito, di aquí que os certificados de escola de idiomas non se baremarán por este subapartado. Eu non sei se ao final vai quedar así, porque xa vos digo, isto chegou a nada, isto non foi adiante, para que me entendades. Pero pode ser unha pista ou non, xa vos digo, isto é especular, aquí estou especulando, que isto non sei eu se o van recoller así ou non, pero bueno, sentido pareceme que ten. Se despois o chegan a facer ou non, iso xa o veremos. E agora vou ler un pouco o chat. Ainda me quedan máis cousas que contar de Opos, pero primeiro vou ler un pouco o chat por se acaso. A ver. Bueno, grandes cambios en campo de tipoloxía de exame, temas, bueno, xa falei un pouco. Non vos sorprendades, tampouco se quitan, por exemplo, a parte práctica. Iso xa pasou no ano 2007, 8, 9. Non houve a parte práctica, só había o tema. Iso podría ser factible tamén. Non parece ser ao revés, que ao perder vixencia esta transitoria diminúa o baremo, a experiencia e o número de temas do sorteo. Se volvemos ao de antes, profe de bioxeo, efectivamente disminuirían as dúas cousas. Pero eu penso, co número de temas non o sei, pero eu penso que no tema da experiencia que a van ter máis en conta. Me lo dá el alma. Crees que aproveitarán a lei de interinos para facer isto de que as listas se refagan unha vez que hai oposicións? Non ten que ver unha cousa co outra. Eu non creo que teña que ver. Igual me estou saltando algo ou non caio da burra nalgo, pero porque vai ter que ver, é dicir, a xente seguirá aprobando, os que non aproban forman parte da lista. Eu non creo que haxa... E se queren facer un cambio, que podría ser, ainda que non o vexo, pero se quixesen facer un cambio sería a excusa. Vamos, en ningún caso poden dicir que a lei de interinas ou interinos os obriga a refacer as listas. Iso será porque lles dá a gana. Como fan todo, vamos. A OPE das oposicións do 22 ten que publicarse en 2021. A oferta de emprego público das oposicións do 22 ten que publicarse en 2021. Xa se publicou. A oferta de emprego público do 2021 xa se publicou e vai se facer no 2022. Iso xa se publicou. E falta a do 2022. Que debería publicarse xa estes días, que foi esta que anunciaron que sumaba, que daba en total coa do 21 sobre 3.000 prazas e tal. Isto xa é pasado. E van baixar da lista as persoas que consoliden, así como as persoas interinas, como en todos os procedementos de oposicións. E van a baixar da lista as persoas que consolidan. Non entendo a pregunta, non sei que te refires con baixar das listas. En todos os procedementos de oposición. A ver, eu penso que as listas van seguir funcionando igual. Non sei por que agora sacades aquí outras listas. Entón, ante estes posibles cambios nos que se valore máis a experiencia docente, os opositores que carecen dela non teñen ni media posibilidade de sacar a praza. Jovanka. Posibilidades tes. É difícil. Estou pensando na transitoria dos anos 2007, 8, 9. Aí era moi difícil sen experiencia aprobar. Eu saquei un 7 un ano e un 8 outro ano e quedei como a 200 e pico prazas de ter praza. Entón era moi difícil. En cambio, coñezo unha rapaza da miña promoción no 2008 que con 6 e pico de baremo sí que conseguiu sacar a praza. Pero claro, cunha notaza, un 9 e pico e un 6 e pico de baremo. Entón, claro, eu refiro-me á transitoria esa porque é o que teño así na memoria que poida ser parecido ao que se aveciña agora de novo. Pero tampouco sei se finalmente vai ser así.
Pero, bueno, eu xa digo, podedes ler nas webs dos sindicatos nacionais, nas webs dos sindicatos galegos, todos falan diso, de que vai haber un concurso oposición no que se vai primar moito o baremo, que probablemente as probas sexan non eliminatorias, é dicir, non estou inventando nada, está todo escrito por aí. Cando se saberán as especialidades? A pregunta do millón. Estáse retrasando, iso sí que o levo dicindo aquí moito tempo xa, o das especialidades estáse retrasando polo simple feito de que a Consellería non sabe, non ten idea de como xestionar este tema que estamos falando aquí, de como facer as oposicións da lei de interinas, esta do concurso de méritos, non sabes se tal, agora empezas a falar de que o concurso de méritos, que é o que me queda de falar, vou falar agora del. Lembrades que cando empecé a falar de oposicións ao principio, xa hai un cacho, non ao principio directo, pero hai un cachiño, dixen que por un lado ia haber concurso a oposición, que pode ser que vai ser diferente ao que vimos ata agora, porque pode que os exames non sexan eliminatorios, que todo o mundo faga todo, pode ser que a parte do baremo a experiencia conte moito máis, pode ser que se simplifiquen os exames e haxa só un, é dicir, pode variar moito, pero vai haber ese concurso de oposición para determinadas prazas, vale? Pero é que despois o problema é que hai outra serie de prazas, vale? Que son esas que, deixademe que teño que apuntar a data, son esas prazas que están cubertas de forma ininterrompida dende antes do 1 de xaneiro de 2016. Estas prazas, que son as que falaba antes, cando respondín as preguntas de Discord, as vacantes estruturais. Esas son as vacantes estruturais. E esas, segundo a lei de interinas, vanse cubrir cun concurso de méritos. Entón, a Consellería o que ten que facer é, primeiro, saber, é dicir, é publicar, facer público, esa palabra que lles costa tanto dicir, facer público é que a xente se entere de cal é o número de prazas vacantes, como queras chamar, estruturais, que de sacar a oposición é que vai ser por concurso de méritos, se é que ao final o fan, porque agora xa empezan a falar por aí nas comunidades, porque isto é todo política, nas comunidades que non son do PSOE, xa empezan a dicir que iso que vai traer moita inseguridade xurídica, que non sei que, non sei canto, entón que igual non se pode facer. Entón non sei se vistes que, por exemplo, en Sanidade pasou isto. En Sanidade pasou isto. Todas as ofertas de emprego público de estabilización en sanidade suspendidas polo interinazo. O interinazo é isto que estamos falando do concurso de méritos. Entón aquí xa fala las primeras comunidades en suspender la OPE. Uno de los primeros territorios en tomar fueron tal y Comunidad Interterritorial, la Comunidad Valenciana e Galicia. Isto foi en sanidade, Entón, falan xa de inseguridade xurídica no tema este do concurso de méritos. Entón, o que dicía, pode que haxa, porque isto sí que, o do concurso de méritos, se se fai así, ten que ser só unha convocatoria. Nunha convocatoria teñen que ir todas as vacantes estruturais. En educación, non creo que sexan moitas. Putada, para a xente que estea frotándose as mans con isto e pensando que xa lle van dar a praza. A putada é que están estabilizando prazas, non persoas. Iso implica, ademais, tamén que pode vir xente de outras comunidades con máis baremo que ti, que levas aquí non sei canto tempo no teu posto de traballo, venche un de outra comunidade que ten máis tempo e vaiche quitar a praza. Entón, pode haber unha oposición no 2022 só concurso oposición, como había ata agora, cos cambios que xa mencionei. Pode que este ano tamén vexamos o do concurso só concurso. Pode que non vexamos agora este ano do concurso só e que o vexamos o ano que ven, porque teñen tamén, non sei, ata 2024 ou algo así para sacar isto, ou non sei hasta cando era. Entón, que vai haber cambios? Sí, claro que os vai haber nas oposicións. Que vai ser máis gordos ou menos? Saberémolo cando se empecen a coñecer. Problema? Que como ninguén parece querer dar información veraz e tal, non sei se é porque aínda non o teño moi claro, que está, polo que sexa, pois claro, a xente empezase a comer o tarro, a facer as súas cábalas, a preguntar cousas como a que vin por aí de que entón, como non teño experiencia, xa non teño posibilidades de aprobar a oposición. Olvidadevos diso, estudade. Intentade abstraervos de todo este ruído que ides escoitar a partir de agora, seguramente ata febreiro. Ata febreiro ou por aí eu penso que van estar dándolle voltas, que non se vai haber
non se vai saber como vai ser, tal. Entón, intentade abstraervos, non volvades por esta canle nunca máis, polo menos hasta que se sepa xa algo máis. Desconectade o que poidades e estudade, o sea, dá igual, o sea, se todo o mundo pensa como a esta persoa que dicía o de que, bueno, estou exagerando un pouco, no? Pero pa que vou estudar se van ser as oposicións para interinos? Pois non, porque igual resulta que ao final pois non era tanto así, como pasou, por exemplo, estes últimos anos. Estes últimos anos tamén venderon que estas oposicións favorecían moito os interinos, que era unha... Creo que chamaron hasta proceso de estabilización tamén. E ao final, na nai de la China. Xa se veu. Entón non fagades caso, seguide estudando igual e a ver como se vai xestionando e o que se vai coñecendo pouco a pouco. Eu xa vos digo que os vindeiros... Este mes eu penso, aínda que pareza raro porque estamos xa a día 9, eu penso que este mes algo xa a saber, durante xaneiro tamén, e en febreiro entendo que xa debería estar todo xa sabido, porque senón xa sí que van moi fora de prazo. Vale, vou ver o chat a ver que... Mira educativo descartado. Non escoito falar de mira educativo. Escoitábase falar aí atrás e tal, pero non escoitei nada. Podería facerse algún cambio para os requisitos de acceso ás oposicións. Por poder, estáse modificando o Real Decreto de Acceso, por poder. A cuestión do baremo é moi relativa, depende da especialidade. Hai algunhas como a que contas na que hai xente que aproba e queda fora polo baremo, pero hai moitas especialidades nas que só pasan apenas un número de xente moi similar ás prazas ofertadas, é dicir, o baremo non afecta nestes casos. Si, Galicia Music, tes toda a razón, sobre todo en secundaria, pero date conta que xa antes era moito máis habitual en secundaria que pasase iso. Nestes últimos anos xa está habendo moitas especialidades que están aprobando máis xente que prazas ten o tribunal, aínda que segue sen ser tan habitual como pode ser en primaria. En primaria ou infantil... En primaria ou infantil aí sí que aproba moita máis xente que prazas ten o tribunal. En secundaria, desgraciadamente, pois é así. Bueno, Galicia Música, este ano nas de Bio, que supostamente levan anos só aprobando xente de número de prazas, había este ano non foi así, claro. É que nalgúns están cambiando, é algo que non pode saberse. Que estrés me está dando todo isto? É que é estresante, xa empecé dicindo o directo, Georgina. Ao principio do directo xa dixen que a día de hoxe tiñamos que estar falando de que esta... Joder, pois mira, volveron a convocar, volve a sair debuxo, volve a sair latín, joder, que raro que non saiu castelán a oposición. É do que tiñamos que estar falando antes de Nadal, como case todos os anos. Xa o comentei, é dicir, normalmente en outubro, novembro, cando se saben as especialidades. Este ano están retrasando porque non teñen nin idea de como van xestionar as oposicións, que vos lo digo eu, que non saben o que facer. Non saben se o do concurso de méritos ten plena seguridade xurídica, se non a ten, entón claro, como ven do goberno do partido contrario, pois vamos ver que non a teña, porque así non facemos o que nos di o goberno. É cheto política. Conclusión, a estudiar como cabrones que non respira transitoria en la nuca. Eu, cando foi a transitoria, eu tamén era consciente de que, como pode ser alguén agora, de que pois non era igual pois o mellor momento para alguén con pouca experiencia sacar a oposición, pero eu siguen estudando igual. Nunha oposición o que estudes hoxe, aínda que che pareza que non, anos despois, segue estando aí. E digo volo eu que me presentei por primeira vez no 2006 e estudei, presenteime no 2007 e estudei, no 2008 e estudei, e no 2009 estudei, e do 2009, ou xa non sei se foi no 8, ata o 17 non volvín a ter oposicións e non toquei nada. E no 17, cando me volvín a poñer, pois moitas das cousas que estudara aqueles anos, pois xa sabía, o sea, é dicir, cando coñín o comentario filolóxico, pois, despois de facer 2 ou 3, eso sí que o tiven que facer, pois xa sabía como se facía, e o literario igual, e parece que non, pero o das oposicións é unha carreira de fondo, entón non vos podedes desanimar porque agora veña un sistema que a vos non vos favorece, porque igual o sistema que agora non vos favorece dentro de 4 anos, pois sí que vos favorece. Que iso é moi relativo. Eu, polo menos, non me desanimaría. E menos, eu entendo que moitos dos que estás comentando xa estades traballando. Se chegastes a min aquí a esta canle, seguramente porque estades xa traballando. Entón iso tamén a min me daba tamén certo ánimo, dicir, joder, polo menos vou traballando, ainda que algún ano cheguei a traballar, pois un mes ou 2, pois bueno, é o que había. Isto é por momentos.
cando me vai enterando de cousas, pois farei directos aquí, porque en YouTube xa sabedes que só fai os directos grandes estes do concurso de traslados, farei de oposicións tamén, do CADP e todo isto, pero aquí é máis, mola máis o de falar, é máis interactivo, para que me entendades. Twitch non ten lag como YouTube. YouTube ten unha cousa que Non chama ten lag, lag como YouTube. que fai que cando eu digo algo a vos chega vos pois, como 30 segundos despois. Entón é un pouco un rollo. Entón, se vos parece, imoslle facer unha raíz, pois que sodes novos en YouTube, digo, joder, en Twitch, unha raíz é que cando acaba o directo, ímonos a unha canle, ímonos ir ao rincón de Daniel, que é un rapaz que a min caime moi ben, aínda que é do Depor, ten ese defecto do Depor. Pero nada, imoslle facer unha raíz que se vai levar unha sorpresa, porque además estou vendo que hoxe estades por aí polo menos 50 e pico persoas, 57, así que nada, unidevos á raíz, apareceravos por aí un chisme. Coño, Nuriña, a boas horas me ves chegar ti. Moi mal, Nuria, moi mal. Moi mal. Iso, como dillo Alia, non vos desanimedes, seguide estudando, que algún día a praza vai ser vosa. Eu sempre o digo, eu non coñezo absolutamente a ninguén que non conseguise sacar a súa praza. Así que está esperando por vos a vosa praza.